Ola amigos, neste vídeo imos explicar como se resolve unha variable normal mediante a calculadora TI-83 Texas. Para iso, plantexaremos o seguinte problema. Ben, agora imos resolver o apartado A. Para iso necesitamos saber que x é o número de nenos 2000 da mostra. Ben, encendemos a calculadora. Damoslle a on e agora metémonos no menú distribución. Para iso pulsamos esta tecla e a continuación esta outra. Unha vez no menú temos dúas opcións para achar a distribución normal. A primeira non nos serve, porque é para achar a probabilidade en x, entón empregamos a segunda. Para iso pulsamos número 2, temos que introducir o límite inferior, o límite superior, a media e a desviación típica. Neste apartado, o límite superior xa non lo dan, entón só temos que calcular o límite inferior, que sería multiplicando a desviación típica, que é 20, por 4, e isto réstaselle a media, que é 100, e daríanos 20, pero como nos dá 20 máis ou menos, para aproximar, poñemos de 0. Ben, poñemos coma para poñer agora o límite superior, que neste apartado é 115. Pulsamos 115, outra coma, agora introducimos a media, que é 100, e agora introducimos a desviación típica, que é 20. Cerramos o paréntesis e damoslle a Enter. E danos a probabilidade de que o número de nenos da enquisa, a altura deles sexa menor que 115. No apartado B, imos calcular a probabilidade de que o número de nenos 2000 da mostra teña unha altura entre 120 e 130. Para iso, facemos o mesmo de antes, entramos ao menú distribución, pulsamos a tecla 2 e introducimos o límite inferior, que neste caso é 120, e o límite superior, que é 130. E a continuación, a media e a desviación típica. Cerramos paréntesis e damoslle a Enter. Este é o resultado do apartado B, a probabilidade de que a altura estea entre 120 e 130. No apartado C, imos calcular a probabilidade de que o número de nenos 2000 da mostra teñan unha altura superior a 90. Para iso, entramos no menú distribución, pulsamos a tecla 2 e introducimos o límite inferior, que neste caso xa non lo dan, que é 90. E o límite superior calculámolo multiplicando a desviación típica por 4 e sumándolle a media, pero por se acaso imos poñer un número como alrededor de 1000 e agora introducimos a media, que sería 100, e a desviación típica. Se nos equivocamos, pulsamos sobre a tecla da esquerda e metemos ben o número, neste caso sería 20. Pechamos paréntese e damos a Enter. E danos a probabilidade de que a altura destes nenos sea maior que 90. Coas calculadoras gráficas podemos achar a gráfica da probabilidade de distribución normal que calculamos con anterioridade, por exemplo, para este tipo de exercicio. Antes de meter os datos para realizar a gráfica, temos que axustar a ventá no menú Window. Para iso, poñemos como valor mínimo da X o 0, como valor como X máximo 200, xa que máis ou menos axustase a media do noso exercicio, iso deixaríamoslo igual. O valor Y mínimo sería 0 e o máximo, aínda que parezca moi pequeno, 0,03. Logo, o resto deixaríamoslo igual, iríamos ao menú de distribución, pulsaríamos na tecla da dereita Draw e entraríamos neste menú onde encontramos varios botóns, entre os que se encontra xa de norm, metendo o límite inferior, o superior, a media e a desviación típica.
No apartado A tiñamos como límite inferior o 0, límite superior o 115, media e desviación 20. Pechamos a paréntese e pulsamos Enter. E agora vemos como se debuxa a gráfica e sería a gráfica da nosa probabilidade do apartado A. Para realizar os seguintes apartados temos que borrar a gráfica anterior, senón sairán os unos en riba doutras. Para iso, pulsaremos a tecla Second e o menú Draw, nesta tecla que pon PRGM. Pulsamos a tecla 1 e damoslle a Enter. Vemos Done, que significa en inglés xa está feito. Unha vez borrada, pulsamos Clear para que nos quede a pantalla en branco. Pulsamos o botón Second, o menú Distribución, vamos ao segundo menú e pulsamos a tecla 1, que pon Share Norm. Introducimos os datos como a vez anterior e na mesma orde. Pulsamos Enter e vemos a gráfica debuxada. Unha vez borrada a gráfica, pulsamos o botón Second, o menú Distribución, e damoslle o segundo menú Draw. Pulsamos a tecla 1 en Shade Norm e introducimos os datos. Límite inferior, o límite superior que calculamos nós, a media do exercicio e a desviación típica. Cerramos a paréntese e pulsamos o botón Enter. Vemos como se debuxa a nosa gráfica e a parte coloreada en negro sería a probabilidade de que o número de nenos 2000 da mostra teñan unha altura maior que 90. Ben, agora imos... Mira, vai en serio? No, non vai en serio, isto é unha prova, fai como que é unha prova porque senón non do feito. Ben, agora imos resolver o apartado. Que non te rías, por favor. Eu así non podo traballar. Agora imos realizar o apartado A. Que imposible. Unha vez no menú temos dúas opcións para achar as distribucións normais. Entón, pulsamos o número 2 e damoslle a nada. Dios, espera que se me foi a pinza. No apartado B calculamos a probabilidade de que a altura dos nenos encuestados... Pero bórrame un, coño. E xa vedes que non aparece xa de normal anterior, porque non pode aparecer se non aparece unha... E aparece que volve a aparecer, que non te aparece...